Estamos encantados, de feito, o día que nos chamou Lidia e nos propuxo vir aquí a facer esta festa con vos nos parece alucinante. Nos parece alucinante o traballo que levades a cabo, de verdad, impresionante. E que menos que despois de todas estas comidas e estos postres vamos a poñer unha pequena guinda. E a guinda vai a ser a cargo da agrupación do Centro de Maiores, a Fundación da Coruña. Está composta, como vedes, por homes e mulleres que teñen todos a súa, non sei, a súa edad, por así decirlo, non? A súa experiencia neste mundo, e son eles os que deciden si queren vir ou non aquí. E a verdade é que tuvemos problemas porque non tiñamos espacio para todos os que querían vir. Imos empezar o concerto con La Viajera. Que duda ten que todos os que sepan as cancións poden cantar, de acordo? Moitas gracias. Bueno, de momento parece que van afinando.
No, que está desafinado, una broma. Segundo lugar, En la noche perfumada. ¿Por qué no puedo ir? ¿Quieres sentarte aquí? Sí, oír. Bueno, ahora ven unha que espero que coñezades porque non vos oigo cantar e se chama Cielito Lindo.
Bueno, aquí ya se animó más gente. Y ahora vamos con otra que no es culpa mía, pero se llama Échame a mí la culpa. Bueno, de momento conseguimos que non siga chovendo, así que parece que facemos ben, non? E ora imos con Amor Rianxeiro. Para ver los meus
e agora, algo un pouquiño máis conocido, non moito, era unha cantiga para unha rapaza, casi tan conocida como a Macarena, pero neste caso era a Carolina. Seguimos con Na beiriña do mar. Esta tamén a sabemos, non?
Bueno, que teño aquí os bombóns estes que se me están a derretir, e entón, para facerlles máis liviano o derretimento, imos xa casi despedindo con Ai Pepiño, adiós. Bueno, neste caso xa, bueno, os teño a verdad que un poquinho cocidiños porque vos estades a sombra, pero eles están ao sol a cachón. E, bueno, nada, non abusades, a verdad estamos moi agradecidos de estar aquí, tratastedes moi ben e esperamos estar a altura das circunstancias. E para rematar, algo que creo que todos debedes de saber, e sei non eu que son de Compostela, como non pasablo vos. Vivir na Coruña. Galicia é meiga, que no dixo non mentía.
Moitísimas gracias e non é por pedir, pero bueno, a ver se é certo que nos toca e hasta o ano que ven. Gracias.